benvidas e benvidos, e cedo a palabra a María Muiño, que é a delegada especial de Políticas de Igualdade e Normalización Lingüística da Deputación da Coruña. Boa tarde, moitas grazas. Bueno, realmente eu tiña moito interese en estar hoxe no arranque destas xornadas de xeito moi especial para darvos a benvida a todos e a todas as participantes e tamén, como non, efectivamente as persoas poñentes e ademais agradecerlles o feito da súa colaboración, de estar hoxe aquí e tamén lembrar a complexidade que tivo este ano 2020 conseguir arrancar con esta xornada. Quería sinalar que ben é certo que o que estaba previsto era chegar a facer esas dúas xornadas, dar continuidade a moitas propostas que estaban recollidas de anteriores, pero que a complexidade derivada da situación sanitaria nos leva a concretar nesta xornada, que sí que se vai a dividir en máis dunha tarde e que, dando continuidade a esa idea inicial de crear un espacio de intercambio, un espacio no que poder achegarnos a experiencias que enriquezan o noso traballo do día a día, consideramos que é unha grande oportunidade e que realmente chegamos a este formato que, como ben dicía, cando menos nos permite vernos as caras e encontrarnos aquí no virtual. Agardo que seña do agrado de todas e todos, que seña de proveito e que realmente que supoña un encontro que nos permita coller os azos necesarios nun momento. Non me podía resistir a falar da cuestión no que estamos outra vez a ver como se está a recrudecer o debate arredor da cuestión lingüística. Entón, eu entendo que todas as que estamos aquí somos conscientes do cuidado, da atención e do traballo que precisa a nosa lingua, que non nos vamos a deixar levar por intervencións que realmente o que persiguen é a manipulación ou deixarse levar por outros intereses, que estamos aquí porque creemos que a nosa lingua é o noso maior ben, que temos que traballar para cuidala e un pouco, cinguindonos un pouco a temática central destas xornadas neste ano 2020, efectivamente afondar en experiencias, nutrirnos de outras experiencias que nos axuden a avanzar nese traballo a prol da normalización real e en especial cuidando tamén da dinamización entre aquelas persoas máis novas que realmente son o futuro para o idioma. Como xa dixen, sí que é certo que este ano quedaron cousas no tinteiro, que sí que nos comprometemos de cara ao 2021 xa máis expertas en formatos destas características e agardemos que a situación permita ir a formatos de máis cercanía, de dar continuidade a demandas como aquela campaña que xurdiu arredor da presencia da lingua no deporte. Non quedou atrás nin no esquecemento, as circunstancias fan que teñamos que adiar a 2021. Antes de dar paso aos poñentes, o que se quería facer era darlle un agradecemento moi especial a todas as persoas traballadoras da área de normalización lingüística da Deputación e, como non, a Rexenerando pola súa colaboración, polo enorme esforzo neste camiño que foi chegar a esta xornada de hoxe, pola profesionalidade e por facer tan doado o camiño de chegar ata aquí. Mais nada, agardo que pasemos unha moi boa tarde e que sexa un espazo no que podemos compartir e, como digo, coller alento e ánimos para traballar a prol da nosa lingua. Mais nada. Moi ben, moitas gracias, María. E se vos parece, metémonos xa no tema, que, como sabedes, nesta sesión abordamos baixo o título Boas prácticas para linguas minorizadas no Estado. Para falar deste tema, convidamos e temos o prazer de contar con Paula Casares, con Isaac Lourido e con Xian Naya. A eles e a ela o que lles pedimos foi se podían
compartir con nós exemplos de accións, de políticas, de discursos que poidan ser entendidos como boas prácticas e que poidan inspirar pois tamén as reflexións e as experiencias que seguro que moitas de vos e moitos de vos estades tendo. Convido vos a seguir un pouco a pista dos seus currículos, das súas traxectorias. Eu, para que as coñezades minimamente, para que non as coñece, vou a facer unha pequena presentación. A primeira persoa en intervir será Paula Casares, que de momento non vedes, non sei se, Paula, podes activar a cámara, está ultimando así algún detalle técnico. Sí, hola, buenas tardes. Sí, yo intento activar la cámara, pero me dice que me tiene que permitir el alojador. Mentres que resolvedes esta cuestión, entre Trien Martín, voute presentar, así brevemente. Sí, Paula é sociolingüista e profesora da Universidade de Navarra. E, hola, Paula, que ben verte. E ela centra o seu traballo en investigación da transmisión interxeracional do euskera, a socialización lingüística infantil e, en xeral, en temas relacionados cos procesos de revitalización das linguas minorizadas. Sí que poñía de relevo que xunto a esta produción académica, nos últimos anos ven desenvolvendo un intenso labor na divulgación social destes temas entre as familias de todo o País Vasco, xa que entende que a crianza lingüística nas linguas minorizadas precisa de familias conscientes e activas. Agardo terte presentado ben, Paula. Eskerrik asko por estar. Grazas. Sí. Hola, buenas tardes. Pues gracias por la presentación y muchas gracias por la invitación a poder participar en esta jornada en la que me he inspirado un poco en el título para, digamos, hacer esta introducción. Yo he preparado una aportación sobre socialización lingüística que, como has dicho bien, Andrea, ha sido mi ámbito de estudio, y he traído algunas reflexiones para buenas prácticas, que es la solicitud que había recibido por vuestra parte. Y digo que me inspiro en el título de las jornadas porque vosotros habláis de activar hablantes, y entonces me ha parecido interesante en mi propuesta hablar de activar familias para la crianza lingüística, porque la socialización lingüística infantil, como ponías de relevancia, tomando mis palabras para la presentación, en las lenguas minoritarias precisa de padres y madres de familias en generales conscientes y activos. Durante muchos años ha prevalecido una imagen de la transmisión de las lenguas, de la continuidad de las lenguas y la cultura muy mecánica, muy vinculada a la reproducción, a la inercia. Se pensaba que las lenguas y las culturas se transmitían y se mantenían porque sí. Y en las últimas décadas, ya desde los estudios de Joshua Fishman y otros antropólogos lingüísticos, se ha visto la agencia y las estrategias que ponen en marcha las comunidades y los hablantes precisamente para asegurar el mantenimiento de las lenguas. Este ha sido el ámbito yo un poco que he estudiado, y es el ámbito que me da pie a reflexionar y a traer aquí una propuesta de unas prácticas. Hoy nos preocupamos por la continuidad de nuestras lenguas en contextos complejos y multilingües, muy diferentes a los contextos lingüísticos de hace medio siglo, de hace 60, 70 años. Hoy los niños crecen con el conocimiento de 2, 3 lenguas y serán hablantes competentes probablemente en más de 2 en la mayoría de los casos. Las familias mismas se plantean en este contexto deseos, diríamos, diferentes. Por una parte, el mantenimiento y a veces la recuperación de la lengua propia, de la lengua histórica, de la lengua patrimonial. También el mantenimiento
y a veces el aprendizaje de la lengua estatal, del castellano, y también la poliglotización de lenguas extranjeras, en el aprendizaje de lenguas extranjeras. Entonces, ¿cómo se compaginan estos deseos? ¿Y qué espacios tiene que tener la lengua propia, la lengua patrimonial, histórica, para que realmente sea eficaz la socialización lingüística de estos niños en su lengua y aparte en el aprendizaje de otras lenguas? Entonces, en estos contextos de sociedades complejas, dinámicas y heterogéneas, creo que las familias que están interesadas en que sus niños crezcan como hablantes en la lengua del territorio, tienen que ser conscientes de la importancia de su rol, tienen que ser conocedoras de lo importante que es tener valores lingüísticos a la hora de tomar elecciones. Es importante que sean activas a la hora de motivar, de ofrecer oportunidades de uso a los niños. Y esto yo lo comento desde nuestra perspectiva, desde la situación de la lengua vasca, en que a veces se ve que existe un gran delegacionismo en la escuela en todo lo relacionado con el aprendizaje lingüístico. También existe un desconocimiento de aquellos padres y madres que, no sabiendo euskera, tienen interés en que sus niños lo aprendan desde pequeños y tengan un contacto estrecho con esta lengua desde la infancia. Desconocimiento de su rol probablemente porque es que hasta ahora no hemos tenido un discurso que poder ofrecer a esas familias que son la mayoría de las familias de los niños que están escolarizados en euskera, en nuestro caso, una situación muy diferente a la que tenéis en Galicia o a la que pueden tener en el contexto catalano hablante. Esta reflexión me gustaría un poco introducirla haciendo una clarificación conceptual. A partir de este momento voy a compartir mi pantalla para que me puedan seguir en la explicación todos los participantes. Digo aclaración conceptual porque el concepto de transmisión lingüística se ha venido utilizando para definir o para nombrar situaciones o procesos francamente diferentes. Si vemos la idea de la continuidad de la lengua en el tiempo y la representamos gráficamente como una línea que va de izquierda a derecha, si expresamos gráficamente la idea de la continuidad de la lengua como una línea que va desde la izquierda a la derecha, y vemos que en esa línea se engarzan las generaciones, que es donde se materializa la lengua en los hablantes. Las generaciones se van encadenando en el tiempo. Bueno, pues la transmisión lingüística ha servido o se ha utilizado para nombrar la transferencia lingüística de los adultos de una familia a sus niños, el proceso de la transmisión familiar, que tiene como objetivo la enseñanza o el aprendizaje de la lengua como primera lengua o lengua materna. Este tipo de transmisión se ha venido a denominar transmisión natural, transmisión primaria, y es la que acontece en el hogar, en el ámbito familiar. Y, como digo, se le ha nombrado transmisión familiar. Pero también se ha utilizado el concepto de transmisión para nombrar este proceso por el cual los niños de una generación se convierten en miembros competentes de su grupo lingüístico gracias al contacto comunicativo con sus coetáneos, con los adultos, con los miembros de su familia o los adultos de la comunidad, mediante el proceso de escolarización o de formación, en toda actividad comunicativa social, también gracias a los medios de comunicación. Y ese proceso por el cual el nuevo hablante, el niño o la niña, se convierte en miembro competente comunicativamente de su grupo lingüístico, ha venido a denominarse también transmisión, en este caso social, o ahora
está tan en boga el concepto de transmisión comunitaria, le vendría muy bien también. Y en un tercer lugar, la transmisión ha venido a nombrar el proceso por el cual la lengua se mantiene en el tiempo, sobrevive y la lengua, digamos, vive, ¿no? Se mantiene, como digo. Y a este tipo de transmisión se la llama transmisión generacional. No cabe duda que todas las personas implicadas en la vida de las lenguas minorizadas tenemos como objetivo que la lengua perdure, que la lengua se mantenga, que la lengua viva, ¿no? Sería la transmisión generacional, esa continuidad generacional, el objetivo para cualquier persona vinculada a la vida de una lengua. Pero para garantizar esa continuidad generacional ha habido una confusión, y la confusión ha venido digamos, equiparar la transmisión generacional con la transmisión familiar, en el sentido que la transmisión sólida de la lengua materna no es la transmisión familiar. La transmisión sólida de la lengua materna es la transmisión social, lo que yo llamo en esta presentación, o me refiero en esta presentación como socialización lingüística. Es el proceso en el que los niños se convierten en miembros competentes de la comunidad lingüística gracias al contacto social, a veces que empieza desde casa con la lengua y en algunos otros casos no. Y creo que el haber vinculado la continuidad generacional de la lengua al concepto de lengua materna, vincularlo tanto al ámbito familiar, en el caso vasco al menos, por las características sociolingüísticas que tiene nuestra situación, no nos ha dejado ver claves importantes en las que actualmente tenemos que incidir precisamente para garantizar o para fortalecer esta continuidad generacional de la lengua. Y voy a nombrar someramente, desde una perspectiva crítica, cuáles han sido los aspectos en los que me baso para proponer una visión nueva, un nuevo paradigma desde el cual mirar el proceso en que los niños se convierten en hablantes en nuestro contexto. La mayoría de los trabajos en la sociolingüística vasca que han trabajado el tema de la transmisión lo han hecho precisamente desde este concepto de transmisión entendida como una transferencia de lengua de arriba a abajo, de adultos a niños, de una manera unidireccional, de una manera vertical, entendiendo que los niños, es decir, los receptores de esa transmisión son elementos no activos, pasivos en esa transferencia, y entendiendo esta transmisión unida, digamos, al ámbito familiar y como una traspolación también al ámbito escolar. En el ámbito familiar, el concepto básico en el que se basa esta transmisión es la lengua materna. Este modo de ver el aprendizaje lingüístico, este modo de concebir, digamos, el proceso de aprendizaje de la lengua, vemos que deja fuera aspectos importantes como la agencia infantil, el hecho de que los niños no son meros receptores en el aprendizaje lingüístico, los niños también son sujetos activos en el proceso,
En el caso vasco, por ejemplo, es algo evidente. Hay hogares a los que el euskera entra a través de los niños. Entonces son los niños los que traen el euskera como nueva lengua que aprenden en el ámbito escolar a la casa, y en esos hogares pasa algo. Y desde este punto de vista de la transmisión, a esas familias no les hemos podido decir nada, no hemos tenido un discurso para poder empoderar a esos padres como motivadores o como personas que pueden contribuir activamente en el proceso de aprendizaje que están sus niños. Y el concepto vinculado al aprendizaje de la lengua en la más tierna infancia, que es el concepto de lengua materna, es en sí un concepto estático, un concepto que no nos dice mucho de la relación que tendrá el hablante con la lengua pasados unos años más. Los estudios han diferenciado tradicionalmente dos modos de transmisión, uno natural, primario, informal, que se produce en el hogar, como he dicho anteriormente, y otro cultural, secundario, formal, que se materializa en la escuela. Y ambos se han estudiado de forma separada, sin ver las interacciones que hay entre ambos modos de aprendizaje lingüístico. Los estudios sobre la transmisión se han basado de una forma clara en la familia, han sido claramente familiacéntricos, y pocas veces se ha estudiado la familia en relación con su contexto sociolingüístico, con su entorno, de manera que los elementos que se estudiaban en estos estudios sobre la transmisión lingüística eran la competencia de padres y madres y el uso lingüístico que hacían en el hogar, y no se vinculaba esa información, como digo, con otros aspectos del contexto. La competencia de madres y padres era el principal criterio para estos estudios, y de acuerdo a él establecían el universo de familias que estudiar, de manera que aquellas familias en las que al menos un progenitor no sabía la lengua quedaban fuera del universo estudiado. También se centraban exclusivamente en el comportamiento lingüístico de los progenitores, sin tener en cuenta que los niños, como he dicho anteriormente, son agentes activos, y los niños crean nuevas motivaciones y estimulaciones acerca de la lengua en su entorno, y sobre todo otra cosa importante, los niños son extraordinarios transmisores de lengua para otros niños, de manera que esa agencia infantil, esa agencia entre iguales, quedaba fuera diríamos, de la visión que daba este concepto de la transmisión. Luego también comentar que en las investigaciones los datos cuantitativos no se complementaban con los cuantitativos, de manera que tenían una falta, diríamos, de visión global de las situaciones que estudiaban. Entonces, esta ha sido la revisión crítica que ha dejado en evidencia que en el ámbito vasco en particular, pero en el ámbito de las lenguas minorizadas en general, había que darle una pensada, diríamos, a cómo conceptualizamos la continuidad generacional, la transmisión de la lengua. Y entonces es el cambio de paradigma, que es la propuesta que traigo y que se basa en el concepto de socialización lingüística. El cambio de paradigma no trae solamente un cambio de concepto, el cambio de concepto no trae sí simplemente otro concepto nuevo, sino que conlleva también una reflexión sobre los medios de socialización, sobre los agentes y luego también sobre el objetivo. Como he explicado hasta ahora, el concepto tradicional ha sido el concepto de transmisión, en que teníamos un sujeto
adulto siempre, que es el que transmitía la lengua de una forma vertical, unidireccional, a otro sujeto, el niño o la niña, que la recibía y se entendía que la recibía de una forma pasiva, era un receptor pasivo. Los medios se entendían que eran la casa para esa transmisión primera, informal, natural, y la escuela para esa transmisión secundaria, formal y cultural. Y los agentes eran los progenitores, siempre conocedores de la lengua, claro está, los docentes también, y se entendía que ejercían esa transmisión mediante una agencia unidireccional, vertical, de arriba a abajo. El objetivo de este proceso de la transmisión era la transmisión de la lengua como primera lengua, como lengua materna, o el aprendizaje de la lengua en el ámbito escolar. ¿Qué pasa cuando este cambio de paradigma nos ofrece otro concepto desde donde mirar, ¿no? El proceso de socialización lo que hace es estudiar el proceso, como he dicho, en el que los niños o adultos iniciados se convierten en miembros competentes de su grupo lingüístico. Cómo ayuda en este proceso la lengua y cómo es aprender esta lengua en su particular contexto sociolingüístico. Es un proceso que abarca toda la vida de los sujetos. Constantemente nos estamos socializando lingüísticamente, si salimos de nuestro entorno, si nos vamos a vivir a otra ciudad, si nuestro niño se escolariza en una lengua que no sabemos, son opciones de ir, diríamos, iniciándonos en nuevas socializaciones lingüísticas. Y no se entiende que este proceso sea unidireccional, no, es un proceso interactivo en el que los niños se entiende que son agentes activos, tanto hacia arriba para los adultos con los que conviven y también horizontalmente con sus iguales, en las relaciones que he llamado relaciones excéntricas, las relaciones que establecen los niños con sus iguales fuera del núcleo familiar. Entonces, la socialización lingüística se define como un proceso interactivo que abarca la vida del hablante, y en ese proceso los niños se convierten en miembros competentes de la comunidad lingüística y se acepta que los niños no solo reciben, sino que también participan activamente en sus familias y en sus entornos. En definitiva, el concepto de transmisión lingüística, en mi opinión, lo que ha hecho es invisibilizar factores fundamentales como el de la agencia infantil, como la naturaleza interactiva y no unidireccional de las interacciones lingüísticas y el carácter dinámico y no monolítico de las relaciones de los hablantes con las lenguas. También la importancia de las vivencias, las relaciones excéntricas, infantiles, todos esos ámbitos que son fundamentales a la hora de entender el proceso en el que los niños se convierten en hablantes, eran invisibilizados en el, digamos, paradigma tradicional de la transmisión. Sobre los medios, ¿qué decimos? Pues que ya no solamente son la casa y el hogar. Aquí la socialización lo que hace es hablarnos de un proceso holístico en el que también forma parte del proceso de opciones de aprendizaje de la lengua, el ocio, el deporte, toda interacción comunicativa. De acuerdo con ello también, los agentes dejan de ser solamente los progenitores, los docentes y siempre conocedores de la lengua y pasan a ser también los educadores, los monitores, los entrenadores y también los iguales para los niños, es decir, otros niños. Aquí hablamos de múltiples agencias de interacción, tanto vertical, de arriba abajo, como de abajo arriba, y horizontal. En el caso de las familias, y uniendo esta idea con el comentario que he hecho al principio de la importancia de
que sean activas y que sean conscientes de su rol. Yo creo que es necesario un trabajo de pedagogía sociolingüística. Al menos aquí en nuestro entorno es algo que últimamente estamos llevando a cabo mediante diferentes medios como sesiones con las familias, mediante las escuelas de padres y madres o las APIMAs, o si no, modos más telemáticos de formación y de acercamiento a esta serie de ideas. Y digo que es interesante este trabajo de formación y de pedagogía sociolingüística, en primer lugar, para que las madres y padres entiendan el proceso en el que los niños se convierten en hablantes y las necesidades de interacción que los niños tienen para llegar a ser comunicativamente competentes en la lengua, sea la lengua del hogar o no. Los que hemos hecho de este tema una profesión, o de los que reflexionamos habitualmente sobre temas lingüísticos, ya sabemos qué hay detrás de la competencia lingüística. Hay un uso alto, muchas madres y muchos padres no saben qué hay detrás de la competencia lingüística que desean para sus hijos. Y muchas veces son familias que no utilizan la lengua patrimonial en el hogar y que hacen ese delegacionismo en la escuela, pensando que una vez que está escolarizado el niño o la niña en la lengua, ya de por sí tiene que ser un hablante competente, activo, sin entender que realmente la competencia lingüística y el uso lingüístico son elementos que van más allá de la experiencia escolar, que abarcan como elementos de la socialización lingüística infantil, el ocio extraescolar, el ocio familiar, la relación que tengan con el ocio digital, la utilización de la lengua en el hogar, es decir, va mucho más allá. También esta pedagogía sociolingüística para las familias, para que padres y madres sepan cuál es su rol como socializadores lingüísticos, tengan o no competencia en la lengua. Me he referido a esto anteriormente cuando he dicho que la mayoría de los padres y madres de niños escolarizados en euskera, tanto en la Comunidad Autónoma Vasca como en Navarra, provienen de familias en las que no se habla la lengua, los padres no tienen un buen conocimiento de la lengua. Y en los últimos años ha sido importante la importancia que se le está dando a dar a estas familias, diríamos, formación, información y sobre todo empoderarlas en el rol tan importante que tienen como motivadoras y como propiciadoras de opciones de uso. Y también para que los padres y madres, digo esta pedagogía sociolingüística, para que los padres y madres entiendan que ellos no son los únicos transmisores y que comprendan que las elecciones lingüísticas que hacen para sus hijos en el ámbito extraescolar, en cualquier actividades de ocio, influyen, son opciones más de ir aprendiendo lengua y cómo pueden contribuir a que los niños opten por la lengua minoritaria o por la lengua patrimonial o la lengua propia. Al fin y al cabo, la socialización de las nuevas generaciones en euskera o en gallego no es un proceso mecánico, exige la labor socializadora consciente de padres y madres, la labor socializadora imprescindible de la escuela, la complicidad socializadora del mundo extraescolar, las opciones sociales que crean las administraciones públicas, y son todos esos elementos los que de una forma conjunta, diríamos, aprovechando las sinergias que pueden crear, los que pueden, diríamos, permitir que la socialización lingüística de los niños sea completa, sea plena y
digamos, culmine con sujetos competentes y sujetos activos en el uso. Sobre el objetivo en este proceso ya no se vincula con el aprendizaje como lengua materna, sino que yo lo vincularía al uso espontáneo entre los niños. El objetivo en el proceso de socialización desde el punto de vista de las lenguas minorizadas sería que los niños utilicen la lengua entre ellos en situaciones, diríamos, no institucionalizadas, es decir, de uso libre. Digo, situaciones comunicativas no institucionalizadas utilizando un concepto de Jean-Claude Corbeil, un sociolingüista canadiense, que diferencia entre aquellas situaciones que ya vienen marcadas con un uso lingüístico predeterminado, que son las institucionalizadas, y aquellas en las que no hay a priori un uso lingüístico dado. Es el uso lingüístico que por, diríamos, consenso o por elección los participantes eligen. Bueno, pues en esos contextos de juego libre, de juego en la plaza de los niños, que los niños utilicen la lengua, yo creo que este sería el objetivo, la utilización de la lengua entre la población infantil del proceso de socialización. Y esto también engarza con la idea de la agencia infantil. Los niños eligen también, pero las elecciones de los niños se alimentan, se basan en algo. De hecho, los niños no son receptores de una supuesta transmisión de nuestro patrimonio lingüístico, no son los herederos de la lengua, son forjadores, creadores de la historia de la lengua. La reciben, sí, pero han de hacer la suya, han de apropiarse de ella, como cada generación ha tenido que hacer, y lo harán si la lengua les es válida, si la lengua les sirve para algo, para relacionarse con los otros, para encontrar su lugar en el grupo y no ser distinto, para pasarlo bien, para divertirse y en definitiva para que ser quien quieran ser, ¿no? Sin embargo, cuando hablamos sobre el uso infantil, realmente nos damos cuenta del déficit de información y de investigación que tenemos. No sabemos muy bien por qué los niños eligen una lengua y no eligen otra. Cómo se establece una lengua y no otra como lengua de relación en un grupo de niños. Es un aspecto meramente cuantitativo, es decir, si hay más niños que provienen de hogares galegoparlantes, por ejemplo, o vascoparlantes, esos niños tenderán a utilizarlo entre ellos. No se trata de un tema cuantitativo, sino que tiene que ver con temas de liderazgo lingüístico, por ejemplo, cómo poder hacer un trasvase entre las comunicaciones que se dan en la escuela, las comunicaciones más institucionalizadas, que en nuestro caso se hacen en euskera en el caso de los niños que están escolarizados en esta lengua, y cómo trasvasar esas comunicaciones al ámbito no institucionalizado, al ámbito de la plaza. ¿Se puede hacer este tipo de transferencia? ¿Qué elementos son facilitadores de que esto sea así? Porque hoy lo que ocurre en la mayoría de los casos es que están en el aula trabajando en euskera, salen al patio o salen a la plaza y hablan castellano. Y en ese sentido, como digo, hay falta de conocimiento, falta de investigación y lo que hay que, digamos, fomentar también es que se investigue en este ámbito, pero desde una perspectiva en que los niños son sujetos, no solamente objetos de estudio, sino sujetos. Ya para finalizar, yo no creo que el proceso de fortalecimiento del uso de nuestras lenguas entre las generaciones jóvenes, el proceso, diríamos, de la revernacularización, sea la versión inversa al proceso de sustitución que tanto han estudiado y también conocemos, ¿no?, cómo se ha producido el proceso de sustitución lingüística. No creo que se trate del mismo proceso al revés. No se trata de darle la vuelta como a un calcetín.
Y en el caso vasco es muy claro. El proceso de sustitución lingüística en nuestro caso, como imagino que en el caso gallego también habrá este tipo de experiencias, hablantes, familias, pueblos enteros pasaron de comunicarse en una lengua a comunicarse en otra. Y hoy, sin embargo, el contexto que tenemos es mucho más diferente, como he comentado al principio. Tenemos que recuperar o queremos recuperar o dar espacio, afianzar el espacio que tiene la lengua entre las generaciones jóvenes, pero tenemos que hacerlo asegurando el conocimiento o permitiendo el conocimiento y también cierto uso, me imagino, de otro elenco de lenguas también que tienen, que forman parte del capital lingüístico plurilingüe de los niños de hoy en día. Entonces, esta ha sido un poco mi aportación. No sé cómo me ha tenido al tiempo, Andrea, no sé si me he pasado, si bien. Un poquito, pero estábamos, creo, abrindo, quentando motores e ademais é moi difícil concretar tanta complexidade e tanto traballo que leva desfeito en tan pouco tempo, así que gracias. Sí. Villasquer. Como dicíamos, a idea era que Paula e agora Isaac Xian coloquen algunhas ideas así, bueno, do que elas estiman pois máis fundamental e a partir de aí, despois nas vosas intervencións e no diálogo, pois poder se cadra ir afondando e compartindo así algunha cousiña que vos chamas a atención ou na que irades afondar. Vouche pedir, Paula, deixar de compartir pantalla para volver a vernos así en grande. E es que ricasco, non, si estivésemos físicamente seguro que sentías aplausos. Como estamos así, pois podemos facer coas más ou, bueno, así, de outra maneira enerxética. Continuamos entón para que nos dé a tempo a escoitarnos máis. A continuación vai intervir Isaac Lourido, creo que tamén conecta, ¿no?, con esta mirada de novos paradigmas, de fixarnos en que funciona e como seguir afondando aí. A Isaac pedimos como baixar un pouquiño o foco e centrarse no caso galego, ¿no?, en experiencias máis centradas no ámbito galego. Isaac é profesor investigador na Universidade da Coruña, é membro do Grupo Illa, Investigación Lingüística Literaria, da mesma universidade, e está especializado no estudo de procesos de conflito entre literaturas e culturas. Na actualidade, os seus intereses céntranse na análise crítica do proceso de normalización lingüística, literaria e cultural do caso galego. Ademais disto, ten participado en proxectos culturais diversos, como Estaleiro Editora, e na actualidade fai parte do Consello de Redacción do xornal Novas da Galiza. E desde todo isto, pois, vai compartir con nós un pouco parte das súas reflexións. Grazas, Isaac. Obrigado, Andrea, pola presentación. Vou agora facer isto de compartir, de acordo? Unha pequena presentación que teño. Ben, pois entón comezo por agradecer pois o convite para estar presente aquí, que o vexo como unha oportunidade para presentar algunhas ideas e tamén como unha oportunidade para aprender, e xa a verdade que coa intervención anterior pois comecei a aprender cousas e a pensar en cousas que podería ter incluído, non, na miña intervención e que non o fixen, non? O meu foco, de acordo co que tratei así un poquinho co organización, o meu foco está moi centrado nos servizos de normalización lingüística municipais, sí? Como funcionan, que cousas están a funcionar ben, que son moitas, que cousas non están a funcionar tamén, cales son os problemas e cales poderían ser algunhas orientazóns, algunhas ideas para definir algúns horizontes de traballo nese ámbito concreto municipal, de acordo? Cal non quere dicir que os poidamos pensar tamén para outros ámbitos. Habería como unha consideración previa, non? Que son plenamente consciente de todas as dificultades para o funcionamento dos servizos de normalización na escala municipal, non? Na escala dos concellos. Sabemos que dependen das dinámicas políticas, sabemos que o investimento é claramente insuficiente, sabemos que é unha área
escasamente valorizada no ámbito municipal e sabemos, isto tamén me parece a verdade moi importante, que unha boa parte das profesionais deste sector pois teñen unhas condicións de traballo precarias e moi melloráveis, non? Moitas veces non hai continuidade, o que impide que funcionen ben os servizos son estes déficits na política de persoal. Entón, para unha primeira, diríamos, avaliación de funcionamento, pois eu o que me baseo é pois nunha serie de actividades, de exercicios que fago co meu alumnado, e hai algunha alumna miña, exalumna presente na sesión, non? Pois algunhas actividades e exercicios que facemos nunha materia que se chama normalización e planificación da lingua galega. E entón, o que lles pido, unha das exercicios que propoño é revisar como funcionan os servizos de normalización lingüística a escala municipal. Tamén o facemos algo parecido coas planificacións lingüísticas nos centros de ensino e tamén coas servizos de normalización pois noutras entidades como universidades, por exemplo, etc. Entón, deses exercicios que ten feito o meu alumnado nos últimos 4 anos, o que eles e elas detectan é que hai algúns déficits en canto aos instrumentos de planificación, non? Hai concellos que teñen ordenanzas, regulamentos, mas en xeral encontramos moi poucos planos de normalización lingüística, moi poucos planos de dinamización lingüística. Eses instrumentos faltan, en xeral, moitas veces, cando os hai, non están actualizados, de acordo? Son planos, o mellor, de hai 20 ou 25 anos, ou 15, sí? Con diagnósticos que xa non se corresponden coa realidade. Ás veces eses instrumentos non son específicos, non están pensados especificamente para o concello, para o contexto sociolingüístico de cada concello. En xeral, son instrumentos que non constan, que non conteñen sistemas de acompañamento, de supervisión, de avaliación, para saber se están a funcionar correctamente. De acordo? E outras, para alén, en fin, de cousas que funcionan mellor ou que funcionan ben, pois tamén se detectan algunhas déficits no que ten que ver coa comunicación, non? Coa visibilización da actividade do servizo, que o meu alumnado moitas veces interpreta como falta de transparencia, que é unha crítica que no ámbito das administracións públicas pois é importante. Tamén se detecta que a maioría das actividades ou da planificación, que é unha planificación de actividades, fundamentalmente, de acordo? A maioría das actividades están relegadas ou confinadas ao ámbito do cultural, e nese sentido faría falta unha maior transversalidade, chegar a outros ámbitos, ali onde hai enerxía, onde hai dinamismo social, debería haber algún tipo de planificación en relación coa lingua. E tamén, por só apuntar outro dato así preliminar, pois ás veces o que se detecta é que os servizos de normalización ou os concellos fan parte de redes supramunicipais, non? A rede de dinamización lingüística ou o programa Apego, mas esa inserción en redes de varias institucións parece que non sempre está suficientemente aproveitada, non? Entón, a partir un poquinho deste diagnóstico previo, desta idea así xeral, que debo e que partillo o mérito co meu alumnado, pois é un pouco o punto de partida para pensar en boas prácticas, non? Prácticas, diríamos, que ou se están a facer ben ou se poderían facer ben neste ámbito da intervención na escala municipal, non? Temos unha referencia canto a boas prácticas, que este decálogo de boas prácticas que vos mostro agora, que é implementado nese kit para normalización en rede do Consello da Cultura. Que pasa que é un decálogo que eu lle vexo un límite principal, que é o seguinte, que é un decálogo pensado para accións dinamizadoras, non? Como sabemos, se unha acción se axusta ou consigue ser unha boa práctica de acordo con eses 10 criterios que vemos nesa columna. Mas o meu pensamento para boas prácticas en termos de planificación da lingua galega vai máis alá das accións. Tería que ter, do meu punto de vista, un marco, unha abranxencia moito maior. De acordo? Entón, agora paso a dar así algunhas ideas con algúns exemplos
que deixo así tamén un poquinho en aberto por si hai preguntas posteriormente, non? Unha primeira idea que a mí me parece, que tal vez resulte demasiado obvio ou redundante, é que é interesante ou é necesario planificar, de acordo? Ter un mapa, ter unha referencia, ter un guía para poder traballar con obxectivos xerais, específicos, para poder pensar actividades orientadas a conseguir obxectivos, de acordo? Para poder traballar con un calendario cunha marxen de tempo que non sexa simplemente o ano natural ou o curso político, de acordo? Un calendario que sexa de 3, de 4, de 5 anos, traballar con marxes de tempo máis abranxentes, un calendario que ademais nos permita combinar accións puntuais con accións de duración media, con accións de duración longa, de acordo? Facer unha estimación de recursos, tanto no que ten que ver con axentes, con persoas, como con recursos económicos e institucionais necesarios para realizar actividades, cumprir o calendario, conseguir os obxectivos, e tamén nesa planificación, nese plano, que podemos pensar como un plano de normalización, como un plano de dinamización, se queremos ir a algo máis concreto, ter algúns instrumentos que nos permitan avaliar, que nos permitan saber se eses obxectivos foron conseguidos, se as actividades foron desenvolvidas, se o calendario se cumpriu, etcétera, etcétera, etcétera. Por tanto, planificar, elaborar planos, e que eses planos teñan, diríamos, un recoñecimento institucional, un recoñecimento a nivel municipal, eso sería unha primeira orientación básica e que me parece, diríamos, un rumbo que sería necesario ter en conta. Vale. Unha segunda orientación que me permito aquí humildemente traer é a de cooperar. Sí, sabemos que os recursos a escala municipal moitas veces son escasos, mas entón hai que procurar, diríamos, alianzas, establecer redes de cooperación, non? Cooperar con entidades que estean localizadas no propio concello, por exemplo. Sabemos que hai alianzas naturais, os centros de ensino, as bibliotecas, mas en xeral, creo que esa cooperación non se debería limitar a ningún axente social, sí? Cooperar con entidades localizadas no concello, cooperar con outros concellos, con outros servizos de normalización de outros concellos, cooperar con entidades a escala comarcal, ou a escala galega, ou a escala internacional. Sí? Esta idea da cooperación para suplir esa falta de recursos que sabemos que existe, creo que é outra idea que, en termos de boas prácticas, poderíamos ter en conta. E un instrumento que pode ser útil para formalizar, para darlle unha maior, diríamos, solidez a esta cooperación, pois podería ser o do establecemento de convenios, non? Convenios por períodos determinados, que se revisan e se actualizan e se melloran co paso do tempo. Como terceira horizonte, como terceiro rumo, diríamos, destas boas prácticas, eu quero introduzo a idea de democratizar. Democratizar entendido como unha planificación da lingua que sexa inclusiva e aberta a todos os axentes. Ten que ver co de cooperar, pero tal vez estamos nun espazo máis concreto, máis o espazo dos axentes, das persoas, incluso, como dicía Paula, das familias. Democratizar implica abrir ás familias o tipo de planificación sobre a lingua galega que podemos implementar. Hai instrumentos que xa están funcionando en algúns concellos con esta vontade democratizadora. Sabemos que algúns concellos teñen consellos municipais da lingua. Existe en Ferrol, existe en Compostela, existe en Cuntis, por exemplo. Mas moitas veces son instrumentos que están desactivados, que levan anos sin funcionar, que non funcionan ben. De acordo? Entón, temos os consellos municipais, podemos pensar en construir redes cooperativas como as que falábamos na diapositiva anterior, abrir concursos de ideas para fomentar esa participación, crear en xeral espazos e ferramentas democratizadoras en relación coa planificación da lingua galega. Onde non os hai que crealos, mas ás veces hainos, mas o que hai que facer é renovalos ou activalos, porque se están desactivados é como se non estivesen, ou peor, son un lastre, de acordo?
Unha cuarta ou quinta idea, sí, trataríase de observar o que acontece fora da institución, de acordo? Por exemplo, teño aquí esta imaxe que tedes á esquerda, é unha imaxe moi recente, sí? De persoas que se queren xuntar en liña, vemos aí que é tan recente porque ofrece, non, este espazo de conversa virtual, persoas que simplemente se queren xuntar para practicar o galego, persoas que queren aprender a falar galego, persoas que están facendo a transición desde falar habitualmente en castelán para pasar a falar habitualmente galego, e están buscando un espazo, diríamos, un espazo de seguranza, sí? Construir eses espazos de seguranza para galegofalantes, é unha iniciativa que vemos que surxe de persoas fora da institución e que nós podemos, desde os servizos de normalización lingüística a escala municipal, ter en conta para as nosas planificacións, sí? Temos aí outro exemplo, que é un programa de voluntariado pola lingua, unha especie de creación de parellas lingüísticas, impulsado hai bastantes anos xa polo Centro Social da Xentaria do Pichel, en Santiago, e permítome aí poñer outro exemplo de toponimia de Comesaña, en fin, os proxectos de toponimia do Servizo de Normalización do Concello de Vigo, que en xeral teñen esa dimensión democratizadora, aberta, participativa. Podemos tamén observar, por tanto, non só o que acontece fora das institucións, como o que acontece como o que fan outros servizos de normalización. Observar para qué, do meu punto de vista? Para aprender, para inspirarnos, para divulgar, ainda que non sexa responsabilidade nosa, diríamos, esa iniciativa para axudar a divulgar, para pensar se a poderíamos adaptar, sí? Mas, en xeral, observar moito menos para apropiarnos dunha idea, ou para competir con iso que observamos que está fora, sí? Creo que, en xeral, moito máis interesante pensar en dinámicas positivas, constructivas, etc. Ben. Outra idea que me parece interesante é a de transversalizar, non? Unha das cousas que o meu alumnado máis detectaba era que a planificación do galego estaba moi relacionado co ámbito da cultura, sí? Moitas iniciativas relacionadas coa literatura, co Día das Letras Galegas, co Día de Rosalía, con certames de poesía, con concursos literarios, e ninguén di que iso sexa negativo, mas creo que a planificación da lingua galega, unha planificación máis actualizada, máis activa, ten que estar ali onde hai enerxía e dinamismo social, onde hai creatividade social ou cultural nun sentido extenso. Entón, seleccionei aquí algunhas imaxes que me dan para pensar sobre todo isto. Cada vez máis vemos iniciativas, obradoiros relacionados con a autoestima das mulleres, o empoderamento das mulleres. Neses obradoiros debería estar, ou podería desenvolver unha función moi activa todo o que ten que ver tamén con dinámicas de empoderamento lingüístico, sobre todo en determinados contextos sociolingüísticos, de acordo? O Servizo de Normalización Lingüística, a súa planificación, podería ter bastante que dicir en obradoiros deste tipo, cando sabemos, ademais, que as metodoloxías que se están a desenvolver neste tipo de iniciativas son metodoloxías actualizadas, innovadoras, democratizadoras, horizontais, abertas, etc. Un tipo de metodoloxías das quais penso que temos bastante que aprender. Poñemos aquí unha imaxe, en fin, aleatoria, do Concello de Pontareas, sobre unha xornada sobre patrimonio. Parece que este tamén é un elemento que está a crecer, que está a gañar, diríamos, productividade social, a conservación, a defensa, o fomento do patrimonio. A lingua non debería estar fora de todo iso, non? A lingua debería ser considerado tamén un elemento patrimonial, e nesas xornadas de patrimonio, seguramente, non encontraríamos demasiados aspectos ou demasiados fíos que pudésemos ligar coa cuestión da planificación do galego nese concello. Outras dimensións para transversalizar. A ver, poñovos agora como dous exemplos un poquinho máis críticos, non? Esa imaxe da esquerda, ese cuaderno de estimulación cognitiva, é unha captura dun obradoiro de memoria
co que se traballa no Concello de Cedeira. Sí? As actividades para persoas da terceira idade ou persoas con algún trastorno cognitivo relacionadas coa memoria, relacionadas coas habilidades de lectoescritura, etc. Son actividades 100% en castelán, polo menos os materiais de traballo. Entón, nunha área que en principio é residual ou aparentemente residual, como é, pois, diríamos, os cuidados en relación coas persoas de determinada idade, con trastornos ou dificultades cognitivas, a planificación lingüística vemos, neste caso, neste concello, que non está en absoluto presente. De acordo? Trabállase con materiais, neste concello de Cedeira, que é un concello no que viven os meus pais, trabállase con materiais pois dunha entidade de Córdoba. De acordo? Entón, o vocabulario que se traballa aí, o tipo de iniciativas que se traballan, non teñen nada que ver coa realidade ni social, ni lingüística das persoas coas que se pretende traballar. E despois hai este outro, non? Esta idea do deporte, que xa foi mencionada en algún momento, sabemos que o deporte é esa área de especial enerxía, dinamismo, creatividade social, e a planificación lingüística ten que estar ou ten que buscar a maneira de estar da maneira máis, diríamos, máis rendível ou da maneira máis positiva dentro desa idea xeral de transversalizar. Vale. Xa estamos chegando un poquinho máis ao final, outra orientación interesante esta de visibilizar. O alumnado leva as mans á cabeza cando hai algún servizo de normalización lingüística que non ten ningún tipo de visibilidade na web do Concello, ou que non ten ningún perfil en ningunha rede social, ou que non ten ningún mecanismo de visibilización ou de comunicación do que se fai, de acordo? Creo que como mínimo, espazos propios na web municipal, actualizados, perfis nas principais redes sociais, e unha idea final interesante que creo que ten algo que ver co que comentaba Paula anteriormente, a creación de grupos de afinidade. Poden ser grupos de WhatsApp, grupos de Telegram, listas de correo, o que sexa, grupos en que se crea unha afinidade para a participación das persoas na planificación lingüística. Visibilizando e comunicando, informamos do que facemos, divulgamos, pero tamén entretemos, motivamos, dialogamos, etcétera, etcétera, etcétera. Sí? É unha área, unha carreira, diríamos, que non podemos deixar de lado, non? E o meu alumnado é unha das cousas, a verdade, que máis lle chama a atención. Sí? Tamén chama a atención positivamente cando o exemplo é o contrario, un poquinho por contraste. Ben, a penúltima idea é a de aproveitar. Aproveitar o que? Pois aproveitar, pois o dinamismo social e cultural, ideas que antes xa mencionaba. Por exemplo, cando aparecen campañas como estas, non? Sabemos que agora está ben activo esta campaña para a reclamación dun canal da televisión de 24 horas en galego con programación infantil. Ainda que non sexa unha iniciativa que parte dun servizo de normalización lingüística municipal, os servizos de normalización lingüística teñen que encontrar a maneira de facer algo con isto, sí? Ademais de divulgar, teñen que procurar a maneira de incorporalo ao seu traballo de planificación. Aproveitar tamén o contexto sociolingüístico específico, que moitas veces ofrece verdadeiras oportunidades, non? Neste caso, sempre poño o exemplo do modelo Burela, non? Un modelo de planificación, ese que temos máis ou menos, algo parecido a un plan de normalización, non de normalización lingüística, mas un plan de intervención lingüística baseado nun contexto moi específico, non? Como sabemos, marcado pola interculturalidade, polo multilingüismo, etc. Iso, que nun determinado sentido, podría ser visto como un problema, neste modelo Burela e proxectos asociados como o proxecto Neo, é visto como unha oportunidade para o galego, de acordo? Para a revitalización do galego. Aí o contexto sociolingüístico específico aproveitase para un beneficio en termos de planificación. Aproveitar tamén algunhas oportunidades legais e institucionais
que aparecen puntualmente. Por exemplo, a Lei Valentín Paz Andrade, que nace como unha iniciativa legislativa popular, como un elemento, por tanto, que nace desde a base, que se converte en lei e que nos permite, en termos de imaginarios, de abertura de ideas, de revisión de actitudes, pois esa abertura da comunidade galegofalante ao mundo da lingua portuguesa. Tamén os servizos de normalización lingüística a escala municipal deberían ter ou deberían ver neste tipo de iniciativas pois unha oportunidade, me acordo, unha oportunidade para repensar, para revisar, para innovar, para actualizar, para mellorar. A última horizonte que me gustaría introducir, así un pouco como proposta, non? Son horizontes abertos, é recuperar aquilo de avaliar que falaba no inicio, non? Si se trata de actividades concretas, e a maior parte dos servizos traballan con actividades de tipo relativamente puntual, si se trata de actividades concretas, pois podemos tomar como referencia ese decálogo que presentaba antes do Consello da Cultura, sí? Mas tamén temos que tentar introducir indicadores, como mencionaba antes Paula, non só cuantitativos, senón tamén cualitativos. Ás veces en memorias que teño consultado de servizos de normalización, memorias de anos anteriores, pois o único indicador de avaliación é o número de persoas que asisten a unha determinada actividade. É un indicador cuantitativo moi importante e que nos sirve para medir o éxito. E moitas veces acuden moitas persoas a esas iniciativas. Mas iso, do meu punto de vista, hai que completalo con indicadores de tipo cualitativo. Que aconteceu con esas persoas durante esa actividade? Que idea, que, diríamos, efecto causa esa actividade en termos cualitativos para esas persoas que acudiron aí. Como funcionan os grupos, os que facía referencia a Paula, grupos de tipo familiar, etc., por exemplo, en actividades musicais orientadas para crianzas de determinada idade. E simplemente podemos pesalo no número de asistentes. Creo que temos que ser un poquinho máis exixentes, ir a algo que teña que ver cunha avaliación máis de tipo cualitativo. De todas as maneiras, como vos dicía, para mí o ideal é traballar máis neste plano dos planos de normalización, os planos de dinamización, que me parecen máis abarcadores, máis completos, máis sistemáticos e máis enriquecedores. Saber se as actividades se realizaron segundo o previsto, saber se se conseguiron os obxectivos ou non se conseguiron, ¿sí? Saber se as datas e os prazos previstos de alguna maneira funcionaron tal como tiñamos previsto, saber se os recursos foron os adecuados e os necesarios. E todo isto para qué? Non para, en fin, diríamos, para facernos soar aquí se as cousas non funcionaron ben, de acordo? Senón para saber con garantías, para termos un coñecimento exacto de se a nosa planificación funcionou ben ou non funcionou ben, para modificar aquilo que necesite ser modificado, para reorientar aquilo que necesite ser reorientado, para continuar aquilo que funcionou ben, e sabemos que hai cousas que funcionan ben, para mellorar, en definitiva, de acordo? Eu creo que a idea da avaliación é unha avaliación autocrítica, sabendo que a avaliación, moitas veces, ou idealmente, non será unha avaliación que fagamos só nós de nós mesmos, non? Porque se cooperamos con outras entidades, esas entidades tamén nos poden axudar a avaliar o noso traballo, de acordo? Creo que esta parte da avaliación é unha das facetas que máis pode axudar a mellorar. Vale. Xa nun sentido máis global, pois tamén poderíamos tomar como referencia un pouquiño estas ideas que eu digo, tamén nos sirve para avaliar o traballo dos servizos de normalización, sexa desde dentro ou desde fora, se é desde dentro, pensando se traballamos con algunha planificación, se estamos abertos a cooperar, se democratizamos, se observamos, se transversalizamos, se visibilizamos, se aproveitamos e se avaliamos. E xa o vou deixar por aquí, só agradecendo a vosa atención e, por suposto, estou aberto a calquera comentario ou pregunta xa despois na parte do
na parte do debate. Moi ben, Isaac, pois obrigadas tamén a ti. E vou dar paso a Xian como última intervención e un pouco tirando do fío do que traía Isaac, ¿no? Grazas por poñer o foco e esta análise crítica disto que ti entendes que funciona, que é unha oportunidade, tamén naqueles aspectos dos que podemos seguir aprendendo. E baixando así neste nivel de concreción, nunha destas cousas que funcionan ou que parece que é unha oportunidade, como pode ser a regueifa, o xénero da regueifa. Disto vai nos falar un pouco máis Xian Naya. Ele é graduado en Lingua e Literatura Galegas pola USC, con estudos de mestrado en Literatura, Cultura e Diversidade na mesma universidade. Xian traballou no 2018, foi compañeiro de algunhas de vós a través dunha bolsa FEUGA no Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Ames. E no 2019 obtivo unha bolsa de investigación da Deputación da Coruña na área de Planificación Sociolingüística, coa que se centrou no estudo sociolóxico da regueifa e dos seus axentes como ferramentas para os movementos sociais, así como nas súas funcións e eficacias posibles en procesos de conflictos culturais. Ademais disto, forma parte de proxectos autoxestionados como a editorial anarquista Ardora e é tamén membro, xunto con Isaac, son compañeiros no periódico mensal Novas da Galiza, do Consello de Redacción. E sobre isto, sobre esta cuestión da regueifa, pois pedímoslle que afondase un pouquiño máis. Así que, Xian, benvido. Obrigado. Bon, pois nada, obrigado polo convite, pola presentación que foi ben boa. Parece que alguén sabe do que vamos facendo. Nada, non vou ter unha presentación, faiseme un pouco extraño así o formato digital a distancia. Vexo que hai algunhas caras e isto axuda bastante a saber cal son as sensacións. Nada, vou comezar e despois o interesante sería debater un bocado, algunhas cousas pisaranse, partillo algunhas das cuestións que colocou Isaac, tamén quen foi exalumno del, pois, ao final, tira por aí, mas, en fin. A miña parte, segundo establecemos, estaría focado entón en introducir concretamente o tema da regueifa como boa práctica, non? Para a revitalización da lingua. Quero reforzar a idea de tentar focar máis nas falantes do que nas linguas, por un lado, algo que pode ser unha cuestión de estilo, mas que moitas veces interpreto como problemático, porque entendo que deshumaniza as prácticas de fala, que son realmente importante, en tanto as linguas como obxecto. Despois, basicamente, o que eu pretendo é propor, planificar o que podería, o que pode vir ser, a partir do que obxectivamente temos, non? Deixar de pensarmos no que debería ser ou no que pensamos que funciona noutros sistemas culturais e, por tanto, deberá funcionar aquí e ir o que hai. Isto ten a ver cos significados, coas funcións que ten e que lle queremos dar á regueifa, non? Como planificadoras do noso sistema cultural, que evidentemente ten as súas propias lóxicas, hai que coñecelas e os seus conflitos. Por tanto, para introducirmos con certo suceso a regueifa nos planos de normalización da lingua, temos que entendela como un elemento cultural que é ao tempo un ben e unha ferramenta, non? Isto é, ten, por un lado, unha función, digamos, invocadora, representativa do colectivo, no sentido máis épico, para entendernos, non? De significación do que somos, e tamén unha función, podería ter, ou ten, para activación, para consolidación renovada, digamos, do espazo cultural galego e en galego que queremos construir.
un espazo que dá a posibilidade de que sexa máis sólido, menos dependente, con máis posibilidades, digamos, de exercer, de construir soberanías culturais ou hexemonías culturais. Entón, a regueifa, por tanto, entendida como ferramenta tamén para a construción non apenas de falantes, senón de espazos para falantes. Porque este é outro dos problemas, non? Que moitas veces non hai espazo, non? Se pensamos sobre todo, pues, por exemplo, en crianzas ou ben máis en adolescentes, en que a lingua como elemento identitario sexa non só lexítimo, senón prestixioso, non valorizado, non existen tais espazos, non? Por tanto, hai que dotar dese valor á lingua de moitas maneiras, non? Criando este espazo, promovendo a elaboración deste tipo de produtos culturais, etc. Que parte fundamental hai neste proceso? Bom, pois un bocado o que comentabais tamén, non? Aproveitar o que hai. Neste sentido, os servizos de normalización deberán ter, e teñen moitas veces, un papel relevante na hora de conformar modelos, non só lingüísticos, non? De institucionalizar modelos. E eu concordo aí que no caso dos procesos de institucionalización da cultura galega, hai, digamos, unha carencia, non? De creación de novas propostas. Tendemos mal das xa demasiado recorrentes, que seguramente por non seren elaboradas especificamente para a función concreta e para a etapa concreta en que se queren desenvolver, perden a súa eficacia, por tanto, hai un traballo feito e produce unha desconexión, digamos, co estado de cousas, non? Actual. As propostas, neste sentido, entendo deben preencher vacíos ali onde existir algún tipo de enerxía social, de manifestación popular que acompañen estes procesos, non? Unha tese que saiu en 2019 de Joan Evans dicía que habería que entender a regueifa como un elemento máis para a xestón da vida en comunidade, non? E que quería dicir coa xestón da vida en comunidade? Pois a creación da vida social, non? Basicamente a cultura nun espazo dado, non? Un marco de pensamento e de movimento, neste caso, dun proxecto cultural que pode e debe estar virado a construir esa soberanía cultural que nos facilita a regueifa como elemento. Esta posibilidade que nos dá a oralidade en xeral e a regueifa, que non é, sen dúbida, exclusiva do caso galego, digamos, pode ser mellor aproveitada axustando as análises actuais e incorporando, digamos, unha serie de funcións máis productivas, como de facto ocorre noutros sistemas culturais, para un melloramento, digamos, da vida da cultura galega e da vida das persoas, que é o que estamos pretendendo aquí e que debe ir de mãos dadas. Entón, como se fai isto? Bom, o certo é que temos referencias de proxectos similares máis ou menos consolidados en diferentes partes do mundo. Xa sexa de partilla da cuestión da improvisación oral, do seu recoñecemento como ben cultural e do seu aproveitamento concreto para preencher funcións actuais neses campos culturais en que se accionan. Algúns dos casos máis afastados e con todos similares ao noso, pois vémolo, por exemplo, no caso do movimento de recuperación cultural no Kurdistán, non? Que en 2007 cría unha especie de centro social, digamos, a partir da asociación de diferentes concellos, de diferentes asociacións kurdas, unha especie de casa da improvisación dedicada, basicamente, á expansión da improvisación oral kurda que decidiron colocar como un elemento fundamental para a construción do seu sistema cultural e político, non? O mesmo, co amplísimo proceso de improvisación oral
na maior parte da América do Sur e, en concreto, en Cuba, coas décimas, como transmisor, digamos, dunha serie de valores, non? E como o tempo muro de contención dunha cosmovisión concreta. En espazos que nos interesan máis por unha cuestión de partilla e de referentes. O caso da glosa, nos países cataláns, que está a entrar nas escolas, e non só, e que está cada vez máis inserida. E xa o avanzadísimo proceso do verso como elemento de construción nacional e cultural con alargamento, ademais, para diversos espazos, non? Da comunidade euskalduna. Diversos por varios e por diversos, que isto é o, de facto, máis interesante, non? Outro exemplo que nos debe interesar, seguramente aínda máis que os anteriores, que será fundamental para a consolidación destas hegemonías, será a relación coa improvisación oral en Portugal. Por razóns, moitos casos coñecidas, algunhas xa se apuntou, máis esquecidas, non? Moitas veces. Pola dificultade tamén de traspasar esas fronteiras simbólicas, non? Mas van dúas. Por exemplo, a similitude e a intercomprensión entre os cantares do desafío e a regueifa no caso galego. Por outra parte, pola lusofonía, digamos, entendida como un espazo seguro e legitimador para o noso relacionamento lingüístico e como gaño, digamos, noso, en termos de recoñecemento externo, que sempre tamén é necesario. Todo isto ten que ser acompañado dunha programación específica, non? Ou seja, dunha planificación, que se ten comentado aquí. E aquí é onde eu tamén quero incidir. Neste sentido, constátase de uns anos para aquí un interese das institucións públicas, especialmente de iniciativas dos concellos e das deputacións. Isto sempre, e é importante, atendendo a un proceso de reactivación e de resignificación do que se dá na regueifa, por parte dos movimentos sociais e dos axentes dese campo, e con moita evidencia encabezado polos feminismos. Mais acontece que os proxectos teñense desenvolvido de forma fragmentaria, por medio de vontades individuais, moitas veces con pequenas conexións dos servizos de normalización lingüística, no mellor dos casos, e con dificultades, por tanto, para establecer unhas bases, digamos, máis sólidas, máis en termos de estrategia de formación de escolas, de xornadas formativas amplas, de rede de campeonatos, de discursos, etc. Hai, con todo, experiencias que deben servirnos con total seguridade para avanzar nelas. Digo tres, máis ou menos. O caso das experiencias coa Regueifesta e o Enreguéifate, como un traballo conxunto entre algúns concellos, sobre todo representantes técnicas de normalización lingüística e colectivos escolares autoxestionados. As experiencias ligadas ao espazo da comarca de Bergantiños, digamos que a todo agora referencial no histórico da regueifa máis tradicional, e que se ve moi renovado grazas, por exemplo, ao papel da regueifeira Lupe Blanco a partir de múltiples formas, na Fundación Eduardo Pondal, nas escolas do propio Concello, nas súas redes sociais. Outro caso importante, o caso do Centro de Interpretación da Oralidade de Vigo, coa súa técnica do Servicio de Normalización Lingüística e co traballo dunha serie de axentes, neste sentido da cooperación tamén, e de regueifeiros da comarca, que estaban xa activos desde finais dos anos 90. Destacadamente, a Asociación Oral, que é protagonista indiscutible de todo este proceso. Mais, se avanzarmos, digamos, nesa cousa que son as jerarquías institucionais, comprobaremos que por parte, por exemplo, da Xunta de Galiza, a ausencia é total, en xeral, dunha planificación lingüística pro-galega, vamos decir, mas en particular, destacadamente, da cuestión da regueifa
das oralidades, non? Non aparece, por exemplo, no plan de dinamización da lingua galega na mocidade de 2019 para 2022, cando isto xa estaba a funcionar, digamos, estes proxectos en todos os concellos ou deputacións participaran máis ou menos activamente nalgúna actividade relacionada coa regueifa, e tampouco está claro no Plan Xeral de Normalización Lingüística da Lingua Galega, elaborado en 2004 e nunca revisado. Isto evidencia unha falta absoluta de cooperación nese sentido que se comentaba, mas tamén o seu desaproveitamento como ben patrimonial, por un lado, e como ferramenta, non? Que comentábamos, activa, digamos, como para a composición de políticas e de planificacións culturais nun sentido amplo, nomeadamente centradas na mocidade. Contra isto, a cooperación, non? O traballo en rede. Unha das necesidades, entendo eu, nas culturas, nos colectivos subalternizados, é a de crear espazos onde facilitar e proxectar o uso lingüístico, non? Neste caso. Espazos que serven ben para legitimar esa práctica, non? Como a dos seus usuarios, non? E ademais que axudan a crear espazos de seguranza, digamos, e reforza os lazos entre as persoas que adiren a eles. Para a creación de espazos para a regueifa e en consecuencia, de espazos para o galego, pódese propor con todo cuidado e tamén partilhando tamén esa impresión que comentaba Isaac das dificultades e da precariedade que eu suscribo coñecín de paso por un servizo de normalización. Quero facer apenas un rascuño con unha serie de dinámicas, non? En relación co que fun analizando hasta agora, non? A idea na lógica é favorecer, digamos, a práctica da regueifa e o espacio de socialización en que esta se sitúa, non? Resignificala, como de facto está a acontecer, xa foi comentado, por parte, e sobre todo nos últimos anos, dos movimentos sociais, e así debe ser, no sentido de acompañamento a esa enerxía social, e adaptala estratégicamente ás necesidades nos servizos de normalización lingüística ou nas planificacións a maior escala ou a menor escala, non? Entón, analizar e aproveitar, en resumo, para facer planificación, non? Dúas propostas que entendo eu necesarias neste sentido, e concretas e focadas, sobre todo, os servizos de normalización lingüística dos concellos. A ligazón obrigada case cos centros de ensino, non? No sentido de facilitación de formación en regueifa, concretamente para o profesorado, especialmente de galego e de música, e, evidentemente, a promoción activa da materia de regueifa e improvisación oral en verso, importantísima e, ademais, case única nas sociedades con este elemento de xogo, non? E que pode ser un dos piares para consolidarse socialmente. Temos exemplos disto que tamén nos poden servir para inspirarnos e para renovalos, como o proxecto Reggae Festa en Baio ou máis nas Cruces. Isto tamén ten moito a ver co que creo eu que comentaba Paula Casares, da Axencia das Crianzas, como produtoras e como transmisoras de lingua, neste sentido. Segunda proposta necesaria, unha rede de escolas. Unha rede de escolas en forma de aulas regulares, nin que for, por precarias que foren, con un formato común, digamos, entre os concellos e os servizos de normalización lingüística que adiran. Con posibilidade, así, nun medio prazo, de poder desenvolver unha serie, unha rede de campeonatos, como se ten falado, ou algún tipo de campeonato nacional de regueifa, ou, en fin. Esta é a lógica que seguiron hasta agora os deportes de base e outro tipo de asociacionismo que ten funcionado tan ben e tan amplamente neste país. Por tanto, non é unha cousa que nos colla de descoñecida. Hai experiencias tamén neste sentido,
pensando en escolas, o caso do Centro da Oralidade de Vigo, a Asociación Oral, por exemplo, pensando nos campeonatos, pois máis concretamente a experiencia dos certámenes escolares en Valadares, certámenes de regueiro, non? Para rematar, rapidamente, deixar dúas conclusións que penso que son estruturais e que seguramente incidan algunhas cosas comentadas, non? A necesidade, finalmente, de introducir a regueifa non como actividade puntual, mas como materia central, digamos, nos planos de normalización ou de dinamización ou de activación de falantes, non? Impulsando, por un lado, a súa introducción nesas programacións escolares coas que teremos contacto nos servizos dos concellos e exixindo tamén a súa introdución nas comentadas planificacións ou falta delas da Xunta de Galicia, por exemplo. Segunda conclusión, última, vai nesta liña, superar, en xeral, a programación de urxencia, non? Que moitas veces parece a única posible para unha acción programática, para unha programación máis estratégica, máis duradoura, máis eficaz, en conclusión. Nada, obrigado. Moi ben, pois, de novo, moitas grazas os tres, por abrirnos esta porta, ¿no? a un pouco compartir con nós estas posibilidades, xa existentes ou de futuro, en diferentes ámbitos, a diferentes escalas. E gracias tamén ao resto de persoas pola vosa atención, pola vosa presencia, porque sei que non é fácil mantela nesta parte virtual, ¿no? Que nos trae moitas cousas, pero que tamén nos exixe esta enerxía. Temos 15 minutiños só, se está moi animado, incluso vos convidaría a estiralo uns 10 minutiños máis, e sería agora o momento de compartir algunha reflexión, algunha pregunta, algo que queredes que se explique un pouquiño máis. Eu tiña unha, pero estaba a esperar a ver se falaba algo. Genial, podemos ver, sí, dalle Charo se tedes a enerxía e o resto tamén convidarvos a non quedarvos con elas, podedelas escribir, ilas comentando polo chat ou vemos aí. Genial, pois adiante. Sí, eu falo desde fora, que non traballo en nada relacionado con lingua nin con normalización, entón se cadra digo cousas moi evidentes ou moi básicas, mas como fiquei moi sorprendida con toda a proposta así como de novo campo, un marco teórico, non, que colocaba Paula, quería vos preguntar a Isaac ou a Xian hasta que punto pensades que na sociolingüística galega se están a revisar ou a incorporar esas outros paradigmas, non? O sea, se acaba de traer algo totalmente revolucionario esta señora, ou se realmente, o sea, si tamén aquí na Galiza estamos a incorporar algo diso, igual tamén as outras ouvintes que traballedes en cuestións de lingua podedes respostar, non? Si para vos pois este é o marco, ou se igual tiñades unha perspectiva como pode ser a miña máis setenteira, como de lingua opresora, autoodio, diglosia, non sei. Si non sei se alguén quere recoller un pouco esta inquedanza, ¿no? Esta dúbida de Charo. A visión setenteira, polo menos na práctica dos servizos de normalización, eu creo que está superada. Tamén está un pouco presente na nosa cabeza, e creo que incorporado ao noso traballo, o esquema que se explicou na segunda das comunicacións. Pero eu deixo unha pregunta. Cantos responsables de formulación de programas políticos ou de acción política nas institucións das que dependen eses servizos de normalización hai escoitando estas charlas? Porque non vos esquezades, os servizos de normalización non somos ONGs, somos departamentos de institucións, bueno, en concreto no caso dos concellos, que era o que sempre se aludiu, non? Pero sería similar no resto dos casos, de institucións que están gobernadas por pautas políticas, é dicir, a nosa vontade ou a nosa inclinación a traballar dunha ou de outra maneira sempre ten un marco bastante determinado polos responsables políticos e o programa que eles traian. Sí, bon,
vexo que hai unha interpelación directa, non? A miña intervención, eu agradezo a pregunta e o comentario que acaba de ser feito, eu tentei facelo, non? Na miña introdución tamén con toda a prudencia, non? Sabendo que o campo de traballo é un campo completamente precarizado, dependente das institucións políticas, que os investimentos son insuficientes, que a valorización do traballo normalizador é moi escaso, son plenamente consciente de todo iso. Só o que eu colocaba, o que eu apuntaba aí, non era tanto, era máis ben pois unha suxestión de horizontes que sei que moitos servizos de normalización están presentes e non se poden levar a cabo, mas tamén me parece que algunhas das cousas que eu, para algunhas das cousas que eu colocaba, non é necesario, diríamos, máis investimento económico ou, diríamos, que algunhas das cousas se poden mellorar ou implementar na situación actual, non? Refírome sobre todo ao que ten que ver con cooperar, non? Con abrirse o que, diríamos, establecer eses espazos de cooperación, o que ten que ver con democratizar, de acordo? Co que ten que ver con abrir a planificación pois a novos suxeitos como os que Paula comentaba das familias, non? Ou dos grupos de falantes, co que ten que ver con observar, non? O que acontece fora da institución e tentar aprender, adaptar algo de todo iso, non? Non había nada na miña intervención que tivese que ver con minusvalorar, non? O traballo de quen está nos servizos, de acordo? Esta idea pois de cooperar, de democratizar, de observar, de aproveitar, de avaliar, e un pouquiño o diagnóstico que temos, que fago como alumnado, pois moitas veces está presente, pero outras veces non o está. Hai unha pregunta tamén aí no batepapo de David, que me pregunta, así, desculpade que colla tempo, pero así xa aproveito para responder tamén, non? Que me pregunta David como organizo como alumnado o traballo de investigación sobre os servizos de normalización lingüística, non? O que facemos é establecer grupos de traballo de, basicamente, 3, 4 persoas, unhas persoas traballan cos centros de ensino, as planificacións lingüísticas nos centros de ensino, como están feitos os proxectos lingüísticos, os proxectos de fomento do galego, como están configurados as equipas de dinamización, ese é outro sector, e outros grupos traballan cos servizos de normalización lingüística. Eu normalmente pídolles que tenten, na medida do posible, traballar con concellos, pois co seu propio concello, se pode ser, con concellos que coñezan ben, con concellos que teñan próximos, non? Porque desta maneira poden ter un coñecimento, diríamos, do que é público, non? Do que está accesible, pois se hai plano de normalización, analizalo, se hai un plano, un regulamento de usos, analizalo, se hai unha ordenanza municipal, analizala, como funciona en termos de comunicación pública, os servizos que se prestan, etc. Sí, hai ese coñecimento, diríamos, a partir de información pública, mas tamén o alumnado pode ter un coñecimento de axente, non? Un coñecimento de saber como funciona a planificación da lingua no propio concello no que vive. Si estas dúas vías do que é público e do coñecimento de axente non acaba aínda de dar os frutos complementares, moitas veces recorremos a unha terceira vía que é o propio contacto co servizo de normalización lingüística, sí? Para recabar información, para saber cantas persoas traballan, para saber se ese número de persoas variou, para saber, en fin, toda unha serie de cousas ás quais non podemos acceder de outra maneira, non? Entón, un pouquiño é recabar toda a información posible por múltiples vías, facer un traballo de revisión crítica e facer un traballo tamén de propostas de melloramento. Ese sería basicamente o sistema que temos, non? Isto respostando ao que me preguntaba David. E quedou tamén aí a pregunta de Charo un poquinho sen responder, pero eu non sei se teño nada moi interesante para dicir, tal vez outras persoas o poidan facer mellor.
Moi ben, grazas Isaac por ir recollendo e xestionando tamén as diferentes preguntas que foron saindo. De novo, convido vos nestes 10 minutiños se hai algo por pequeno ou por así que sexa, seguro que será moi nutritivo e enriquecedor para o debate. E recollo tamén o que dicía Isaac, non? Non sei se na pregunta de Charo está respondida, ela traía esta inquedanza, non? Sobre se realmente este novo paradigma ou este novo enfoque do que falaba Paula, pois realmente sentides que está incorporado, que se está a facer na Galiza. Non sei se iba por aquí, Charo, a pregunta, non? E parece que sí, dicía Socorro desde algún servizo de normalización lingüística e a vez, Paula, tamén te apelo a ti, parece que isto non é tan fácil, non? Parece que está como, pensamos ás veces que temos superados certos discursos e certas prácticas, pero aínda nos queda por facer. E entón aí tamén como suxerir que máis podemos facer ou por onde podemos seguir, non? Traballando coas crianzas como axentes activos, traballando coas familias nese empoderamento. Sí, es un ámbito en el que yo creo que tenemos un reto todas las lenguas minorizadas. Yo creo que tenemos que dirigir nuestros esfuerzos a fortalecer el uso de nuestras lenguas en las relaciones excéntricas, es decir, las relaciones entre iguales de los niños, esas relaciones horizontales y fundamentalmente en el mundo del ocio extraescolar. En mi opinión, no hemos reparado suficientemente en la importancia que tienen las relaciones entre iguales. Eso es fundamental. Los niños son, como he dicho, unos extraordinarios socializadores lingüísticos de otros niños y hasta ahora hemos partido de una perspectiva que no nos permitía ver eso probablemente y yo creo que bueno, hay que empezar a pensar que más que en la transmisión solamente intergeneracional, también hay que pensar en la transmisión intrageneracional entre los mismos miembros de las nuevas generaciones, que son los que tienen que socializarse entre ellos cómodamente en la lengua y empezar a establecer hábitos de uso y diríamos, una práctica social, una identidad colectiva vinculada al uso de la lengua de una manera positiva. Grazas, Paula. A min xérame máis preguntas, pero non quero acaparar. Seguro que a vos tamén. A min tamén, vou intentar soltar a última, vale? Se logo vedes que acaparo demasiado, pero que ten que ver coa motivación, non? Non sei exactamente como decir, mas que, digamos que a proposta é para xa unha vez que se ten consciencia da situación lingüística, pois ver como conseguir novos falantes, mas creo que tamén hai un paso previo aí, ou polo menos unha dificultade en como conseguir que as persoas, en concreto, por exemplo, na Galiza, vexan como un valor ou desexen incorporar esa lingua ou serem usuarios desa lingua de forma concreta ou que o sexan as súas fillas, por exemplo, non? E non sei se isto tamén ten algo que ver coa valoración, e aquí volvo tamén como o meu paradigma de sociolingüística pois de hai unhas cuantas décadas atrás, non? Como de que digamos que a perspectiva sobre o galego segue a ser minusvalorada en relación a outro idioma que existe aquí, que é o español, como se resolve esa revalorización, non? Ou eses dous posicionamentos que pode haber nas linguas en conflito. Sí. Perdón, eu dende o eido educativo, que é o meu terreo, porque sou mestra, pois quixera un pouco dicir que temos bastante claro que aparte de amosar, ademais de amosar, porque temos que amosar a nosa lingua, ensinar a nosa lingua, amosar a nosa cultura aos nenos, pero ademais diso, pois é preciso, como dicía Paula, que os nenos e as nenas vivan na nosa lingua, vivan na nosa cultura, porque é ben certo que a cultura, a lingua, vive en nós na medida que nos vivimos nela. Entón, si consideramos que é moi importante pois esa socialización entre iguais, esas oportunidades de que os nenos falen entre sí en galego, e que teñan actividades para que entre sí pois, se desenvolvan nesa lingua, vale? Porque iso contribúe certamente a consolidar
os nenos, os falantes de galego que teñen ao mellor xa esa lingua dende o berce, non? Nenos que nas súas familias teñen como lingua o galego, no seu entorno máis inmediato teñen como lingua o galego, é dicir, a súa lingua de berce é o galego, consolídanse como galego falantes na medida en que esa lingua tamén sigue presente ou continúa presente entre o seu grupo de iguais. A máis de que digamos, a presenza da lingua no grupo de iguais pois tamén contribúe a que se incorporen novos nenos galego-falantes e novas familias ao uso do galego. Entón, si é moi interesante, pois todos os mecanismos, digamos, de transferencia da lingua que son multidireccionais, digamos, non? Aparecen na familia, aparecen na escola, aparecen no grupo de iguais, no ocio dos nenos, bueno, en multitude de campos, vale? Era a miña aportación, pois, un pouquiño a esa pregunta de si realmente somos conscientes de todas as direccións nas que se move unha lingua, non? E é certo que estamos en todo momento socializando nunha lingua, non? Nas linguas. Grazas, Carme, polo comentario. Tamén nesa liña intervén Socorro a través do chat, non? Para afondar en que efectivamente o axeitado deste paradigma. Bueno, convido vos a lelo. Non o vou ler eu porque sei que Kaylee pediu a palabra. E desculpa se non pronunciei ben o teu nome. Non te preocupes. Podedes escoitarme? Está ben? Sí. Vale, eu son Kaylee, hola. Estou en relación á música e ao baile en relación á sociolingüística especificamente en Santiago de Compostela. E máis que nada como estudando o espazo que se cree nos ambientes da foliada, das foliadas en Santiago e a xente que entra neses espazos como paleofalantes ou como neofalantes e estudando canto a relación entre a música, a danza e a lingua. E quería preguntar se, bueno, estou empezando o proxecto. Vedes que temos problemas de conexión con Kaylee, que nos estaba a contar que estuda, non sei se chegastes a escoitar, que estuda esta relación, ¿no? Dos espazos de danza, de música, como posibilidades de activación lingüística. Está comezando coa investigación. Kaylee, non sei se é difícil, igual podes escribilo, porque non escoitamos. Sí, xa lle estaba dicindo eu, Andrea, que non lo escribira polo chat. Genial. E mentres que Kaylee... Sí, mentres atendíamos a esa pregunta, pois temos aquí no chat como unhas preguntas-respostas en paralelo que seguro que podedes comprobar, pero que teñen a súa propia vida. Eu creo que está ben que as consultemos directamente dende aí. Genial, non imos facer un resumo agora un pouco de que se está cocendo no chat. Pero sí que vos convidamos, se hai alguén que non tenga acceso, que non lo diga. Pero sí, ¿no? Hai certo debate. Temos que disculpar a Paula que tivo que marchar, porque, bueno, a conciliación ten que marchar. Paula, moitas grazas por estar, polas túas palabras. Vémonos noutra. Deica, Paula. Agur. Ben, desculpade, estou intentando seguir o que ides comentando polo chat para ver un pouco de marcar este debate, mentres que recollemos a... Sí, estamos agardando, pois, pola pregunta de Kaylee, non sei se a podemos ver para saber se sigues aí, se estás escribindo esta pregunta para trasladarlle as relatoras. E tamén vou aproveitar para preguntarvos se hai alguén máis que non quere marchar para casa coa súa pregunta ou reflexión, porque sería a última chamada. Entón, mentres que agardamos por Kaylee, algunha última... Disculpa, xa... Kaylee, non, igual, si se desactiva esa cámara, pode chegar, millor ou...
Genial, e di Keili, estou facendo un máster en etnomusicoloxía e agora comezando un proxecto que ten que ver coa relación entre música, baile galego e a sociolingüística en Santiago de Compostela, especificamente o uso da lingua galega para paleofalantes e neofalantes dos espazos das foliadas. Quería saber se os presentadores teñen algún consello en relación a este estudo. Genial, gracias Keili. Pois sí, igual é así un pouco rápido e en frío, pero dende a vosa reflexión, a vosa experiencia, como apoiar este traballo que está a comezar Keili. Incluso, Keili, se che parece, podemos ampliálo tamén o foco ás persoas que están aquí e que tamén teñen experiencia, ¿no? En planificación lingüística, en traballo coa lingua. Eu non teño ningún consello específico para este traballo, non teño ni idea tampouco de baile, nin de música. Vim falar un pouco de regueifa, mas realmente non entendo de música. Mas penso que o traballo vai moi na liña do que as tres creo temos comentado, non? E tamén do que un pouco eu dixen no sentido dos espazos, de crear espazos para a lingua, non? E da necesidade de ter uns espazos concretos para falar e para crear falantes, non? Os falantes nin somos sempre falantes de galego, mas os espazos axudan e contribúen a fortalecer esas prácticas. E penso que nese sentido vai un pouco na liña das foliadas, non? Que posiblemente sexan espazos que faciliten pois a práctica da lingua galega e xa sexan persoas que falan galego habitualmente ou que non. Si eu neste sentido, si se me permite, pues, tamén quería comentar o seguinte, non? Creo que unha eiva así importante da planificación lingüística en xeral, da planificación da lingua galega, é que traballamos demasiado no ámbito da macro sociolingüística, non? Nos grandes dados, nos grandes números, nas grandes tendencias, etc. Mas non temos demasiados estudos de micro sociolingüística, que en parte entendo que é o traballo que asume Keili, non? De saber como funcionan as persoas coas linguas en espazos de diferente tamaño e de diferente tipoloxía, non? É dicir, poderíamos aplicalo ao caso da regueifa tamén, non? Como funcionan as crianzas ou persoas de outras idades neses espazos de socialización, ligadas á diversión, ligadas á música, ligadas a un determinado tipo de proceso cultural, como se xestionan as linguas aí, non? É dicir, eses estudos de unha óptica máis micro, creo que se tivese maior desenvolvimento, ou estudos como o que quere facer Keili, tamén nos poderían dar información moi valiosa para pensar nesas planificacións a unha escala máis macro, non? Que é a que corresponde un pouco aos servizos de normalización ou a escalas un pouco maior. E creo que en xeral faltou un pouquiño esa comunicación entre esas dúas escalas de intervención. Por iso estudos como o de Keili ou todo o que podería render nese sentido o traballo de Xian, creo que nos poden dar tamén información para pensar, non? De outra maneira, esa planificación nunha escala máis grande. Como funcionan eses espazos máis concretos, non? Como se traballa aí coas linguas? Por exemplo, nun evento que teña que ver coas regueifas, usase o galego só para regueifar, que lingua se fala, non, cos teus parceiros, unha outra cámbiase. Non temos información, creo, en xeral, suficiente ou información de tipo micro, orientada á planificación lingüística. Por iso, proxectos como o de Keili ou, en algunha medida, o de Xian me parecen superinteresantes. Sí, non sei se pareceme unha maneira moi boa de pechar esta primeira sesión, como dándonos tamén apoios e inspirándonos mutuamente para desenvolver proxectos. Teño así como a tensión, de que son xa 7:10 e cumplimos un pouco e completamos o tempo, e para respetalo creo que o imos deixar aquí, agradecéndovos de novo a
asistencia, convidándovos á próxima sesión. Y sí, y Keili, se me permites, como nomearte, ¿no? E como traendo un pouco, agardamos que o ano que ven ou cando sexa, nos poidas tamén ti inspirar e traer que pasou e que aprendestes tamén destes espazos, que está a pasar aí, como poder aproveitalos como espazos de activación de falantes, e todo iso, ¿no? E desde aquí tamén, pois, convidarvos a isto que viñamos nomeando, ¿no? De aproveitar estes espazos para coñecernos un pouco máis, para tecer redes, alianzas, colaborar, explorar o que está a pasar noutros lugares. Esta vontade destas xornadas, destes espazos, e con esta vontade, pois, vémonos de novo o xoves que ven. Moitas grazas a todas, xa aparece por aquí, gracias, Xavier, Susana, Keili. Podría ser un momento de facer barullo ou de... pero... Sí, obrigado. Pois sí, se queredes, bueno, ímonos desconectando, podémonos falar, abrir os micros, despedirnos, e ata o xoves que ven. María, é certo que estabas por aí, grazas, non sei se ti queres dicir algo. Nada, despedirme e sí que deixar aí o apunte de que realmente considero que foi moi interesante, moi enriquecedor o aporte desas miradas e, bueno, eu sei que se lanzou así tamén a modo reivindicativo pois esa implicación dende o ámbito político e eu penso que en foros como este, escoitando a xente que está aí a pé de rúa, tamén dende o ámbito académico traballando, pois agora de tomar decisións ou pois é ben interesante escoitar pois todo o conxunto de visións e tamén un pouco recoller pois esas outras visións como ese cambio de paradigma que eu entendo pois que a todas aquelas pois que realmente sentimos amor pola lingua e que queremos saber pois cales son os mellores camiños para arroupar pois esa permanencia, pois eu tamén creo que resulta pois alentador e ilusionante, igual ás veces poder cambiar e poñer o foco na mirada de aqueles lugares onde poden estar as fortalezas pois para traballar. Nada, agradecidísima a todas as participantes, moi agradecida a todas as persoas expertas que interviñeron hoxe tamén para compartir con nos as súas visións e a súa sabedoría e, bueno, que nos quedan máis xornadas por diante que nos iremos atopando, pois de momento aquí na rede. Bueno, eu daría, pois efectivamente, un caluroso aplauso a todos. É o momento, efectivamente, de ruxir un pouco e de dar un pouco de calor. Bueno, pois máis nada. Moi ben, pois oídos, xa case bicos e ata o xoves.